máis. Desde o día de onte a verdad que empecé bastante fuerte. A verdad que tanto Ferreiro como Miguel me apretaron aí hasta o final, incluso ao final do día de onte estábamos a un segundo eu e Ferreiro. Pensei de que a verdad iba a perder o segundo posto, pero bueno, salimos a muerte o que daba e sacamos aí 4 segundos de ventaja. Co tema ese tamén que tuveron aí de que o pararon nesta primeira manga de hoxe, ao final daban o tempo de mañán, tuve que salir a apretar igual na última e, bueno, ao final salíme vencedor deles dous, porque a pisco non hai que non collo, o sea que ben contento, a verdad que moi contento.